O presidente do goberno galego Alberto Núñez Feijó destacou que a comunidade galega inicia o curso con 24.081 prazas públicas para nenos de 0 a 3 anos, case 500 novas prazas máis que o ano anterior e con 5 novas escolas. A súa afirmou durante a visita realizada esta mañá as instalacións da nova escola infantil da Fundación Amancio Ortega na súa xornada de portas abertas. Durante unha visita ás instalacións da nova escola infantil da Fundación Amancio Ortega en Lugo, Feijó aseverou que temos o maior número de prazas de escolas infantis da historia da comunidade. O titular do Executivo Autonómico recordou que a Rede Pública de Escolas Infantis é un dos piares nos que se asenta o programa de apoio á natalidade unha iniciativa que se complementa coa posta en marcha de outras medidas, como o Bono Concilia, que este curso conta con 3,4 millóns de euros ampliables para asudar as familias que residan nun Concello onde non existen centros sostidos con fondos públicos, así como aquelas que non obtivesen praza en escolas infantis de 0 a 3 anos da rede autonómica ou dependentes dos Concellos, cumprindo un ano máis o compromiso de que non haxa lista de espera para entrar nunha escola infantil. Poder decir oxe, que temos o maior número de prazas de escolas infantis na historia da comunidade autónoma, con máis de 24.000 prazas financiadas con fondos públicos. E poder decir que estamos nunha ratio de cobertura por riba do 41% na media de Galicia o 41% na provincia de Lugo significa, sin ninguna dúbida, estar oito puntos por riba das recomendacións máis exixentes da Unión Europea. Significa, en definitiva, que estamos cumplindo os compromisos que acabamos. Efectivamente, 24.081 son as prazas de escolas infantis financiadas con fondos públicos. E a ratio de cobertura, tanto na provincia de Lugo como en Galicia, supera o 41, 0,5%. Compré destacar outras iniciativas como as Casas Niño, un servizo destinado a núcleos rurais de Galicia, que debido á súa escaseza de poboación carecen de servizo de atención continuada para nenos de 0 a 3 anos. Así mesmo referiuse ao bono coidado para o coidado puntual de menores de 12 anos no domicilio familiar, cando as circunstancias imprevistas impidan a súa realización ás persoas que normalmente desenvolven esta función. Ou escolas infantís en contornas empresariais, cunha marcha dende o curso pasado en Narón e outras dúas que abrirán as súas portas no futuro en Mos e a Pobra do Caramiñal. Feijó lembrou tamén que o permiso por maternidade para empregadas públicas aumentou de 20 a 22 semanas, que a traseta ben vida se estendeu ata os tres anos para familias con rendas baixas e referiuse á futura posta en marcha dunha nova bonificación en tasas de escolas infantis do 25% para o segundo fillo e do 50% para terceiro e sucesivos. Por lo tanto, esta este programa de apoio á natalidade, ademais das escolas eh, infantís, ten outra, outra ferramenta que é o bono concilia. O bono concilia é eh, todo un compromiso explícito a calquera familia que non atope prazo en unha escola pública porque está eh, completa. Ten o dereito e eh, a Xunta de Galicia o deber de financiar mediante un bono un diñeiro mes a mes durante todo o curso para que esa familia poda conseguir unha praza noutra escola infantil que eh, con vacantes no seu termo municipal ou nos termos municipais colindantes. Este ano vamos a dedicar o Bono Concilia 3,4 millóns de euros e anticipo que, se si se necesita máis, é un crédito ampliable e, polo tanto, cumpliremos o compromiso de que non haxa lista de espera para entrar nunha escola infantil. O presidente da Xunta concluiu agradecendo á Fundación Amancio Ortega o seu compromiso cos máis cativos, en colaboración coas administracións autonómica e locais.